A Xunta vén de publicar no DOGA a aprobación do proxecto de trazado da primeira fase da conversión en autovía da vía Brión-Noia. O alcalde da localidade afirma que con isto cúmprese unha demanda de moitos anos ao mellorar a seguridade viaria. Hai aproximadamente 3 meses, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou en Noia que a vía de altas prestacións que une Brión e a vila noiesa ia se converter en autovía. Onte deuse un paso máis neste proxecto, xa que o Executivo Autonómico publicou no Diario Oficial de Galicia a aprobación do proxecto de trazado desta primeira fase da conversión, que supón actuar aproximadamente en 10 km de percorrido, donde se vai a facer ese desdobramento con 2 carrís de circulación en cada sentido de 3,5 metros de ancho, máis os arcéns correspondentes e demais. Este investimento, que supón aproximadamente 29 millóns de euros, é unha antigua demanda desta comarca, é unha posibilidade de acercamento, de disminución dos tempos de desplazamento non só da ría de Muros Noia hacia Santiago, hacia a capital de Galicia, senón tamén unha reducción deses tempos de desplazamento dende Santiago hacia o mar, porque hai que ter en conta que a saída natural de Santiago é a ría de Muros Noia. E destaca que con este proxecto mellorarase a seguridade viaria. Para reducir calquer siniestrabilidade, reducindo os tempos de espera e tamén mellorando esas condicións ou non existir, digamos, tramos de circulación en doble sentido de circulación, pois teóricamente disminuye significativamente o risco dunha colisión ou de un accidente nese traxecto. Este proxecto, como xa tiña no seu momento a maior parte dos terreos expropiados, vai a permitir que ao longo dos próximos meses se poidan licitar esa obra, unha vez que queda publicado o proxecto construtivo, que tal como establece o compromiso de prazos por parte do equipo redactor do proxecto e da Xunta de Galicia, pois son 18 meses. Dende o momento da súa adxudicación, Freire agarda que nos vindeiros meses se faga a licitación do proxecto, na que as empresas interesadas en executar esa obra presenten a súa oferta. É necesario tamén levar a cabo unhas pequenas actuacións de expropiación que fundamentalmente abarcan os ámbitos dos enlaces, donde ao convertilo en autovía é necesario facer a expropiación correspondente para eses nexos de conexión, para eses enlaces, e, como digo, é unha boa nova para Noia, para os concellos desta comarca, porque de alguna maneira pois nos pon a 20 minutos unha vez que este rematado todo o percorrido da capital de Galicia. E de todos os servizos que hai en Santiago, ademais de achegar Noia e a comarca a capital galega, o que sinala Freire tamén repercutiría positivamente na zona. Poida haber un asentamento de poboación, porque en algún momento pois ese tempo de desplazamento hacia Santiago pois fixo que medrasen outros núcleos, como poden ser Bertamiráns, Brión ou outros núcleos próximos a Santiago. Entendemos que con este investimento pois vai a quedar resolta unha bella demanda e vai a ter unha repercusión positiva tanto no ámbito do asentamento de poboación como no ámbito da mellora da seguridade viaria. No marco das obras que se cometerán, realizaránse algunhas modificacións na conexión coa autovía Santiago-Noia, co obxectivo de adaptar o trazado existente á nova autovía. Unha das modificacións consistirá na reconstrución dos noiros do desmonte na marxe esquerda en dirección Noia, para obter o ancho necesario para a nova sección.